A Xunta destinará unha partida duns 500.000 euros nos orzamentos do ano que vén para a construción da nova depuradora na parroquia sonense de Queiruga. A nova folle comunicada esta mañá polo delegado territorial da Xunta na Coruña, Gonzalo Trenor, o alcalde Luis Ouxo, durante unha reunión mantida no concello. A Consellería de Infraestructuras e Mobilidade, a través de Augas de Galicia, márcase como obxectivo poder licitar esta actuación, cun orzamento total de preto dos 2 millóns de euros, antes de que remate este ano. As actuacións previstas pretenden mellorar o sistema de saneamento existente mediante a construción dunha nova edar no lugar da ponte. Ademais, prevese tamén a instalación dunha nova rede de colectores de augas residuais, tres estacións de bombeo e dúas impulsións para a condución das augas ata a nova depuradora. Dende o concello valoraron moi positivamente esta nova, xa que permitirá dar servizo a un dos principais núcleos costeiros de poboación do municipio.